Este xesto xa é historia na sala de exposicións do edificio da Xunta de Galicia en Pontevedra. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés pechou hoxe os seus puntos de vacinación masiva contra a COVID-19 na capital e no pabillón Vilagarcían de Festega, máis coñecidos como vacinódromos. Aquí se abre unha nova etapa en base á cal eu primeiro que pediría que non nos confiemos porque, como ben sabedes, a incidencia segue a ser alta e todavía hai días nos que os casos activos son importantes. Dende que comezou a campaña na área sanitaria xa se administraron 728.743 doses, con case un 94% da poboación da zona protexida fronte á COVID-19. Que quere dicir isto? Bueno, pois que temos 271.335 persoas con pauta completa, 277.336 persoas con alo menos unha dose e 211.000 cidadáns coa dose de reforzo. Tan só quedan ao redor de 18.000 persoas na área sanitaria que non recibiron ningunha dose. Para eles e para os que teñen algunha dose pendente, os puntos de vacinación serán a partir de agora os hospitais, aínda que non desbotan recorrer de novo os vacinódromos se fora necesario. Simplemente nun punto de vacinación no hospital, eu entendo que calquer persona que acuda mostre o interés en vacinarse, se vai a vacinar sin ningún problema. Se, ademais deso, temos que vacinar a 1.500 persoas, as circulacións son un problema e, por tanto, precisaremos un local deste tipo. Pero, en principio, agora mesmo, o ritmo que se precisa, se está vacinando de xeito normal nos hospitais. Co peche do vacinódromo tamén se recupera a normalidade en canto ao dispositivo de tráfico e de aparcadoiro que se puxera en marcha na contorna do edificio da Xunta en Pontevedra.